artesanía e, ademais, un importante dinamizador da economía dos lugares no que se desenvolve. E Buño, esta pequena parroquia de Malpica, é coñecida pola súa cerámica e a converte nun polo de atracción turística e nunha das paradas obligatorias do visitante a Galicia. Neste camiño, temos que seguir a traballar todos xuntos e convertir a Buño nun referente nun polo de atracción turístico de Galicia. O obxectivo non é outro que trasladar o excelente traballo dos nosos artesáns e esa excelencia debe seguir sendo o noso compás conxunto entre Buño e a Xunta de Galicia.